Muchas gracias a la ponencia de Andrés. Es que es un tema muy interesante, es difícil cortarle y no dan ganas, pero bueno, tenemos el tiempo que tenemos. Va a actuar ahora como... Ahora, en cuarto y último lugar, va a hacer la ponencia Torcuato Teixeira Valoria, o Valoría. El currículum de Torcuato es como sigue. Datos académicos, es licenciado en Derecho por la Universidad de Santiago de Compostela. Es máster en Derecho Marítimo por el Instituto Europeo de Estudios Marítimos. Es especialista en Economía Pesquera por la Universidad de Santiago de Compostela. Como datos profesionales expone ex patrón mayor de la Cofradía de Pescadores de La Coruña, de A Coruña, ex presidente de la Asociación de Buques Arrastreiros Coruñeses o Barco y es miembro de la Ejecutiva Provincial de la Federación Provincial de Cofradías de La Coruña. Actualmente es secretario general de la OPP 31 Pesca Galicia, secretario general de la Comisión Sectorial de Arrastre del Litoral de Pesca Galicia, Arpega-Obarco, miembro del Pleno del Consejo Gallego de Pesca, miembro de la Comisión Sectorial de Arrastre del Litoral del Consejo Gallego de Pesca, miembro de la Ejecutiva del Comité Consultivo Regional de las Aguas del Sur de la Unión Europea, vicepresidente de la entidad concesionaria de la Lonja de A Coruña, y miembro del patronato del FREMS. Me indica aquí que diga, y eso me enaltece, que es hijo de un mariñeiro. Así que con ustedes, Torcuato Teixeira Valoría. Que veño xa dende hai moito tempo participando, participando nos encontros de organizacións empresariais, que, por certo, desde o punto de vista, non digo por min, hai unha gran candela aí neses encontros para xestionar a pesca no futuro dunha maneira un poquinho máis axeitada que hasta agora. Permitido que quite a chaqueta, porque me puse en roxo despois dos colores que puse aí Andrés. Entonces, como vou a calorar seguramente un pouco, entón así xa está. Bueno, vamos a ver. Efectivamente, a parte máis importante do meu currículum é que son fillo dun mariñeiro de leito. Un mariñeiro que traballou moitos anos en barcos de arrastre, no río de Ibero, que vosotros coñecedes, traballou incluso no río Jordán, e con xente tan mítica como Buján. Eso é o principal factor positivo do meu currículum porque me fai coñecer a xente do mar dun xeito moi directo. A parte de eso, evidentemente, cada vez que temos unha asamblea en Pesca Galicia, que son asambleas moi pasionales sempre, que se prolongan toda a mañá, pues, evidentemente, nesas asambleas pues, sempre se enriquece escoitando observadores que son a fonte fundamental de información para despois poder expoñer as cousas públicamente ou con reunións onde son invitados. Entón, vamos facer a exposición e vou facer neste PowerPoint clásico porque, bueno, a mí tamén me gusta este PowerPoint, pero entendo que parece que se remarca moito máis as ideas se se escribe, non? E eu vou facer unha exposición centrada no reglamento base da PPC, o reglamento 1380/2013, de 11 de decembro de 2013, pero non vou facer unha exposición centrada na parte máis para base, na parte normativa. Se sido un pouco tostón, aburrido, e ademais sería como autolaceramos, porque a verdade que a parte positiva dese reglamento ten cousas realmente demenciais, e hai que dicir, demenciais. Entón, vou facer unha exposición centrada na exposición de motivos. Alguén se leu a exposición de motivos do reglamento que acabo de citar? Moi pouco, seguramente. Moi pouco, non sei. Pero, sin embargo, a exposición de motivos garda excelentes secretos e misterios. Porque, por un lado, a exposición de motivos de calquer norma é onde está o espírito, a finalidade desa norma. E cando hai que interpretar unha norma, aparte de mirar o que pon a letra, o sentido literal, hai que buscar tamén o espírito e a finalidade. Que se esconde detrás desa norma? Que se quere dicir? Que se pretende conseguir? Entón, buceando na exposición de motivos,
fixe unha selección de considerandos. La expresión de motivos echaría a conclusión que con esa exposición que se fai neste reglamento, con esos considerandos, teríamos unha PPC para o sector pesqueiro inmaculada. Excelente. E vou explicar por qué. Vamos a ver. Na primeira parte da exposición de motivos nos di que o que pretende o reglamento. Que pretende o reglamento? Establecer un réxime comunitario e di de conservación e explotación, e aquí a palabra, sostible. A gran palabra de moda, sostible. Todo ten que ser sostible hoxe en día, e máis na pesca. Temos que ser os campeóns da sostenibilidade. Sostible. Que é isto de sostible? Bueno, cada quen lle dá o significado que non quere. Pero en realidad este concepto de sostible, está aquí maricando, que xa moito mellor que nin, naceu na década dos 80, fundamentalmente, en documentos da ONU. E cando naceu este concepto, que se falaba, é de que as actividades económicas tiñan que ser sostibles. E que se entende por sostible? Sostible era unha actividade que satisfacía as necesidades agora, das xeracións presentes, garantizando que no futuro as siguientes xeracións puideran satisfacer as propias. Moi ben, un concepto que ninguén non pode discutir e que todos estamos incluso a favor desa sostibilidade. Pero claro, fala de necesidades, e unha das necesidades das xeracións presentes e, por suposto, futuras, e incluso ainda maior, seguramente nas futuras, vai ser obter emprego. É unha necesidade básica do ser humano, ter traballo, e máis deste país, agora e no futuro. A continuación, xa nos fala, nos sigue falando o reglamento comunitario de que a PPC ten que garantizar, PPC, ten que garantizar que a actividade pesqueira sea sostible, e nos fala, pero sostible medioambiental, importante, social, importantísimo, por suposto, e económicamente. Sostibilidad, cas tres hélices, como digo, os comunitarios. La medioambiental, por suposto, que sería de nosos pescadores sin peixe. A social, por suposto, hai que ter traballo. E a económica, hai que ter empresas que exploten esos recursos. Entón, de acordo tamén con isto, seguimos lendo, isto está no reglamento comunitario, non estou inventando eu. Isto está no reglamento comunitario. Seguimos lendo, e nos fala de que a PPC nova debe contribuir a aumento de productividade, tamén unha palabra moi en boga, por suposto. Como non vamos apoiar que a PPC abogue por un aumento da productividade do sector pesqueiro? Se podemos pescar xa para as nosas costas, por que non vamos poder pescarla en vez de tirala ou andar sancionados e multados por sobrepesca? De acordo, productividade. Nos fala tamén de conseguir un nivel de vida axeitado para o sector pesqueiro. Por suposto, como non? Todos os que dependen do sector pesqueiro teñen que ter un nivel de vida axeitado. Este é o reglamento comunitario, insisto, non estou inventando. E isto, ademais, de nivel de vida axeitado, vamos facer outro descubrimento. A que moitos non coñecedes o artigo 130 da Constitución Española? Moi poucos. É normal, que un artigo deste está medio escondido, e a máis a Constitución tamén poucos se coñece. Entón, hai un artigo na Constitución Española que di algo parecido a isto. Os poderes públicos deben promover o desarrollo e a modernización de todos os sectores económicos. Ah, pero di, e especialmente da agricultura, da gandería, da artesanía e do sector pesqueiro. Do sector pesqueiro. Por eso, cando nosotros, o sector pesqueiro, lle dicimos a Administración Española
que no nos pueden tratar como un sector más, no que evidentemente aboguemos por nuestros intereses, sino que además hay un mandato constitucional para que a pesca tenga una prioridad por parte de los poderes públicos. Este artículo se nos esquece muchas veces o propio sector, y lamentablemente, también muchas veces, la Administración Española, que se esquece de este artículo. Y está ahí, lo podéis leer. O reglamento también del PPC fala de un tema fundamental, que es el tema social. Nos fala, bueno, está bien aquí, nos fala de que se debe promover o desenrolo dar zonas costeiras. Dar zonas costeiras. ¿Cómo no? Edí sobre esto a mayores a creación de estas zonas de empleo directo e indirecto. Esto di o reglamento comunitario, insisto, relacionado co tema social, e de triste realidad, por certo, tamén nos fala que a nova PPC debe contribuir a mellora das condicións de seguridade e laborais. Mellora as condicións de seguridade laborais de todos os operadores do sector pesqueiro. Tamén nos di un tema básico e fundamental, que eu sempre trato aquí nestes jornadas, que é un tema relacionado ca soberanía alimentaria, desde o meu punto de vista máis importante que a soberanía energética. E nos di, como explicou Mari Carmen, que evidentemente é importante que a Unión Europea teña soberanía alimentaria, que sea capaz de autosuministrarse ao seu mercado, cousa que nestes momentos non acontece. E tamén nos fala, que é un plus que temos nosotros como sector pesqueiro, de que se debe garantizar ou a incorporación ao mercado da Unión de alimentos de alto valor nutricional. Se temos ademais unha mercancía riquísima para moitas cousas, famosos omega 3, vale para todo, vale para as depresións, para a infelicidad, para problemas cardiovasculares, vale para todo. O que traemos do mar vale para mil historias. E hai que intentar que o mercado europeo teña un producto de alto valor nutricional, por suposto. Tamén nos fala de los famosos principios de buena gobernanza. Buena gobernanza. Que significa esto? Que hai que intentar que a xestión pesqueira se realice, de acordo co que di o propio reglamento comunitario, cos mellores informes científicos e, ademais, facendo copartícipe o sector. Isto, ao final, é pura retórica, porque, como ben sabedes, habitualmente, a Unión Europea, neste caso a Comisión, que é o órgano que decide que ten as iniciativas, pues non lle sole facer moito caso ao sector, sean consellos consultivos regionais ou sean outras instancias. E vou acabar a miña exposición ca parte máis importante. 10 minutos. Sí, a parte máis importante. Cal é a parte máis importante de este reglamento, en concreto da exposición de motivos? Podedes reírvos si queredes, pero o reglamento comunitario di que, isto vou escribir ben, debe garantizar o acceso dos buques da Unión Europea ás augas da Unión e os seus recursos atención en condicións de igualdade
¿Qué pensabais? De igualdad. Así que menos shorts, ¿eh? Condiciones de igualdad. ¿Ah? ¿A qué no le das esto? Pre mais. Dinos que se debe garantizar que o acceso ás pesquerías debe realizarse cos siguientes criterios. Atención. Criterios. Objetivos. Transparentes. Objetivos transparentes. Pues en cada muletilla. Tendo en conta os condicionantes medioambientais, sociais e económicos. Que vos parece esta última parte? Fantástica, non? Todos iguais. Quitémonos ese corsé que leva con nós desde o ano 86 e faigamos a todos os pescadores europeos iguais, que podan traballar nas mellores condicións e aqueles que sexan máis competitivos, máis listos e mellores pescadores, que podan capturar máis. Pero bueno, todas estas cousas, ainda que estivo no evento comunitario, Mari Carme decía que o reglamento da OCDE contradícese co propio regulamento da nova PPC e, lamentablemente, o propio regulamento da PPC contradícese a sí mesmo. Porque, a pesar de todos estes considerandos, despois hai outros, que aquí non lo quero transcribir para non ser cenizo, que din totalmente o contrario. Porque se sigue primando fundamentalmente o tema medioambiental sobre o tema social-económico, se introduce unha obligación legal, da cal falará mañá, que obligación de desembarque da totalidade das capturas, que chama algúns eliminación de descartes, non se eliminan os descartes, se traen para a terra. E o que é máis grave, se sigue mantendo o reparto que fixeron uns listos no ano 83, que saíron moi favorecidos, e que ora, cada vez que se quere tocar, dice, ai, no, todo isto é para mí, tú arréglate con lo tuyo, e ademais, como te pesques de más, te vamos a atizar que hai un reglamento que a ti tamén ha atizado. Sin embargo, con este espírito, que está tamén no propio reglamento comunitario, non teria sentido manter fundamentalmente ese criterio deste relativa no reparto das cuotas, que é fundamental, porque todos os problemas que temos o sector pesqueiro non veñen de que, home, que a reglamentación técnica é complicada de cumplir, etc. Que sí, que a veces é complicada de cumplir, pero o maior problema que temos como sector é que non temos cuotas. Iso é o meu problema. Entón, podemos aquí fazer maravillas, pois temos agora un reglamento do Fondo Europeo de Pesca para fazer mil historias, buscar mercados, ser máis innovadores, parar de contaminar o aire, que además somos nós os principales causantes de que o aire da atmosfera está como está. Ainda saiu un informe hai un par de días, non? De que casi 4 millóns de persoas morren o ano pola contaminación atmosférica. E iso é porque os barcos non acaban de puñarse ok, acordádevos. Entón, que debemos facer con todo isto? Xa en serio. O reglamento, sea o PPC, sea o de mercados, ou sea outro, son infumables. Eu entendo que, políticamente, a veces, hai que dicir o que hai que dicir, pero os sectores son infumables. Temos que intentar aproveitar o que se pode aproveitar, que non é moito. En todo caso, temos que intentar, visto, é que as bazas que podamos ter a noso favor, sector e administración, pero sector e administración xuntos con lealdade e sabendo uns e outros onde estamos, porque, como digo, moitas veces na reunión de administración, vamos a ver, temos que saber en que país vivimos. Non vivimos en Dinamarca, non vivimos en Gran Bretaña, non vivimos en Francia. Vivimos en España, e mirade o que temos alrededor. E mirade como nos las gastan.
Porque mientras Islas Feroe, los golfos de Islas Feroe, que no son golfos, son unos listos, joder, hay que decirlo, son unos listos. Mientras los listos de Islas Feroe acaban de conseguir que le vendigan 150.000 toneladas de xarda, después de llevar 5 o 6 años saltándose la torera todas las recomendaciones científicas, nosotros estamos pagando por sobrepesca casi, creo que son casi... Feril, ¿no? Sí, sí, muy burrada. Es decir, a unos lo premian, incluso lo santifican, y a otros los castigan. Entonces, se acabó. Sí, se acabó. Entonces, tenemos que aprovechar, aún insisto, para que las cosas puedan variar algo, porque el marco no da para mucho, para que las cosas puedan variar algo y para seguir trabajando en pro de conseguir que este estado de cosas mejore, si vamos por separado, administración española, el sector, no tengo nada que hacer. Está esa batalla perdida. Si vamos juntos, coordinados y con lealtad de mutua de unos para otros, algo se puede conseguir. Hay que hablar en positivo, algo se puede conseguir. Pero insisto, tiene que haber esa coordinación, esa lealtad. Que insisto, a veces existe y otras veces no. Entonces debemos ir sobre eso. Para rematar y para dejar un buen sabor de boca, necesitaba... Andrés, coger ahí un libro de apoyo ahí. Traía dos libros y no sabía cal leer. No voy a leer un libro, voy a leer un párrafo, una folliña de un libro. Traía este, que es El gentil monstruo de Bruselas. No sé si alguien lo leo, muy recomendable. Además, o escribí un alemán, Los alemanes son muy pro-europeos. El gentil monstruo de Bruselas, bueno, en fin, las cositas que se dicen es para ponerse a temblar. Pero bueno. Non vou ir a este, vou ir a este, máis doméstico, máis da casa. Vou ir ao Cousas de Castelao. Vou ir ao Cousas de Castelao porque Castelao é un home que escribiu de todo, sobre todo, todo o que tiña que ver ca esencia de Galicia. Escribiu tamén historias e contos relacionados co mar. E vamos ler non un conto entero, por suposto, vamos ler un cachillo. Vamos ler un cachillo nun conto. Para introducir algo non tan farragoso como o que expuxen hoxe. E o conto que vos vou leer, o párrafo que vou leer, é un conto que di así. O rifante... No. Pero ese que tiño voz potente. O rifante era un mariñeiro que ganaba pesos a moreas e que na bolsa gardábanse talmente como agua nunha peneira. En terra... O rifante non tiña caletre ningún. En canto poñía pé no seu barco, sin embargo, trocábase nun sabio. Tiña moitos fillos, moitos netos, e todos a gastar a barullo porque o mar daba para todo. Ninguén lle negou o creto de bo patrón e de bo cristiano que tiña. Mas ás veces parecía ter tratos co demo. Habían de largar o aparello outros mariñeiros e non habían de coller nada. Chegaba o rifante e collía unha fartura de peixe. O rifante era farturento de seu. Estando a pique de morrer afogado, ofreceuse a Nosa Señora e regaloulle un manto de 6.000 reais. Ademais de misa cantada, música, foguetes, traxes novos e comida a fartar. O rifante tiña fé na súa fada. Unha vez enfermouse. E fixo de patrón o fillo máis vello. En canto volveu do mar, o fillo achegouse ao leito do pai e, tateseando de medo, contoulle que o aparello quedara trabado nunhas pedras. O rifante dixo simplesmente: «Non teñas medo, Ramón, o mar levouno, o mar dará para outro». E despois calou e virouse cara á parede. Que confianza tiña o rifante no mar? Eu, por suposto, teño confianza no mar, porque mamei mar de pequeno e sigo mamando mar. Teño confianza no mar, pero sinceramente, teño aínda máis confianza na xente do mar, porque a pesar dos pesares e cas que nos leva chovendo, que en vilas como Burela siga existindo esta vida, este traballo, esta riqueza, estes empregos, ou en vilas como Celeiro, como Coruña, como Muxía, como Muros, a pesar dos pesares, pois evidentemente iso é ni máis ni menos froito de que a pesar de todas as trabas, a xente do mar está aí, loita, pelexa e aguanta.
Pero claro, todo tengo su límite. Entre todos, se sea administración, se sea sector, se sea sociedad, como decía Ben, o alcalde, debemos ayudar para que esta riqueza no esmoreza. Y ahí tenemos que poner todos a carne no asador. Yo estimo que si todos ponemos a carne no asador, todos remamos en la misma dirección, podremos seguir viendo vilas como Burela, como Celeiro, como A Coruña, etc. Muchas gracias.